Pouco a pouco e con alquitaras como esta, así se elabora a augardente de Portomarín, unha bebida que ten dous segredos. Hai que ter o bullo da uva para poder sacar o que é os licores e todo eso. Se falta eso, a materia prima é a máis esencial. E despois paciencia para facela. A elaboración remata ao introducir o bullo, a auga e as ramas de vide na alquitara. Na parte de arriba botasille a auga fría. Entón, que pasa? Que ao metelle lume por baixo, sube o vapor, a auga da capota hai que telle un chorro constante para que vaya enfriando a auga e iso fai que ese vapor enfríe e salga polo que sería a salida da aguardente, onde a boquilla. A augardente naceu como bebida dos pobres, pero o tempo deulle valor e agora en Portomarín honrase coa orde serenísima da Alquitara, encargada de nomear cada ano novos cabaleiros e damas que axudarán a promover o produto. O importante de todo isto é apoiar un produto de altísima calidade, como é a aguardiente de Portomarín. É un produto xa coñecido e recoñecido dentro e fora das nosas fronteiras e a verdade é que non só un placer, sino tamén un orgullo poder representar un produto como este ali onde vayamos. O dramaturgo e agora cabaleiro da Alquitara, Moncho Borrajo, foi o encargado de dar o pregón. Home, para min sempre é unha felicidade eso. Cando diga xente que os premios non me gustan ou non me gustan, pois entón, en fin, quédate na casa, non? Hombre, é un placer, cando me chamou o alcalde, quedeime encantado, ademais, penso que fixen un pregón con moita garimo, está feito en verso. Unha festa na que os visitantes non se puideron resistir a probar novos sabores. A de naranxa, moi rico, moi rico. Dulzón e non se fai nada fuerte, está ben. Porque non la conocía. Las otras más o menos ya las había probado anteriormente. Ou levar algunhas botellas para probar na casa. Home, de momento a min ben, que senón non estaría comprando. Se a vou comprar é porque de momento está boa. Ahora, a ver. De fresa, de hierbas, de naranja, los tres. Aguardiente blanca, licor café e de herbas. Pero que ten a augardente de Portomarín para ser tan especial? O aguardente de Portomarín pois ten que o noso viño non é un viño de moitos grados, entón, se non ser un viño de moitos grados, a aguardiente é moito millor, é máis fuerte, é dicir, sale con moita máis graduación. E para acompañar a augardente, que mellor que facelo co outro produto estrela da localidade, a anguía. A anguía aquí en Portomarín xa é famosa. Entonces, a empanada está riquísima, sabe moi ben. Unha festa que xa está sentada na localidade e que conta co apoio da Deputación de Lugo. Son 48 edicións xa. É unha festa consolidada, é un produto singular e por o cual se identifica Portomarín con augardente, e desde hai 8 anos tamén acompañámola da degustación da anguía, non? Que é tamén un plato que singulariza a Portomarín dunha forma diferente aos demais. Pois actividades como esta, que exaltan produtos gastronómicos de primeiro nivel, exaltanse, traballanse sobre todo a través do Plan Dinamizador de Turismo, porque a maiores de potenciar un produto de calidade, sen dúbida son un revulsivo económico tamén para aqueles concellos donde se celebran festividades como esta. Un ano máis, Portomarín amosou con éxito de público os seus dous produtos estrela.